Ola, son Lara Conde Gómez, de terceiro C, e hoxe vou facer unha valoración sobre o libro de 22 segundos de Mami Juto. É un libro que me gustou moito pola mensaxe que transmite e que creo que todo o mundo debería ler para entender un pouquiño mellor a comunidade trans, que é a comunidade que se representa neste libro. E representase a través de Alex, claramente o protagonista. E vese xa desde moi pequeno que o seu sexo non correspondía co seu xénero. Eu creo que a súa familia, sobre todo o seu avó, sempre soupo que il non se sentía nena, pero eu creo que a súa nai o sabía, pero en verdade non o quería aceptar porque ela quería que a súa filla fora como todas as demais. Ela quería ter unha confidente e alguén con que poder compartir unha nena máis. Quería que fora normal, pero non era nada normal, era un rapaz, unha rapaza excepcional, totalmente diferente, que non lle gustaba a mí nunca a todas, non lle gustaban nin as bonecas, nin os vestidos, quería levar o pelo curto, quería parecer un rapaz e quería xogar o fútbol, gustaban os cómics, totalmente diferente. Iso non o quería aceptar, o único que o vía era o avó, que eu creo que desde sempre intentou apoialo a poder transmitir ese sentimento. E cando fixo, pois, súa nai claramente non o quixo aceptar. A parte dise tema, tamén se trata o apoio emocional, que se ve na familia, en Ana, na psicóloga e así. Tamén o acoso escolar por parte dos rapaces de clase que lle chaman marimacho por xogar ao fútbol, cousas así. E tamén se ve apoio por parte da profesora que intenta axudar. É un libro que fala de identidade e que está intentando darlle voz a unha comunidade que estuvo silenciada durante moitísimos anos e que actualmente se está dando a oportunidade de poder expresarse con liberdade e transmitir o que se sinte. E tamén me parece moi boa idea por parte da autora o blog de Alex, tipo como un guiño para que a xente poida entender a Alex e ver a súa historia, ver como contala. E tamén me gusta moito que o libro sea de estructura circular, que empece como termine, porque me gusta moito como esa forma dos libros. Parece moi relaxante, moi satisfactoria. Bueno, hasta aquí a miña valoración, espero que vos gustase.